E entón xa cando chegamos a Rois, mira, eu en Rois cheguei, o sea, despois de Ribadeo pedín o traslado para Santiago. E entón estuve un primeiro ano en Rois, e o primeiro ano que estuve en Rois estuve con rapaces con necesidades especiais. Eran nenos que tiñan dificultades para aprender a ler e escribir, e entón eu, é certo que ali falei todo ese ano en galego, porque só tiña esos dos rapaces. E cando cheguei á escola en setembro xa tiña preparada a denuncia, e vin que hai unha denuncia presentada diante do director do 28 de setembro, dicendo que, bueno, isto é imposible. Claro, é imposible, porque tú fíxate, daquela empezábamos a traballar o 15 de setembro, había algún fin de semana polo medio, e eu acórdome que o que facía sempre esos 15 primeiros días de setembro, como ademais en vez de ter a xornada completa, tiñas 4 horas en vez de 5, pois era un pouco de facer cousas xerais cos nenos, non empezaban nin os libros de texto, nin nada, pois non sei, varía un pouco de lingua, un pouco de matemáticas, un pouco de todo, pero non, é dicir, non levaba aínda un programa como para decir, claro, o que se facía era falar sempre, iso tampouco o vamos a ocultar, pero bueno, de todas maneiras, que xa o 29 de setembro presenten un escrito queixándose diante do director, pois eso é que xa durante o brao estuveron pensando, claro, bueno, e eles sabían quen era eu. A ver, mira, a primeira denuncia foi o 29 de setembro e se votou o Estatuto de Autonomía o 20 de decembro dese mismo ano, non había nada, entonces había a preautonomía e había un decreto de bilingüismo que era precisamente contra o que os sindicatos estaban xa manifestándose en contra, que de alguna maneira pretendía regular hasta onde se podía utilizar o galego na escola. E este decreto de bilingüismo foi o que se aplicou, porque o decreto de bilingüismo imponía unhas normas para dar as clases en galego, e entre elas estaba que tiña que estar todo o claustro de acordo, que tiña que estar os pais de acordo, bueno, un montón de condicións que eran bastante difíciles de cumplir. Está claro que eu, desde logo, non solicitei dar as clases en galego ni nada, eu cheguei e din as clases en galego, pero en aquel momento houve algún colexio, como por exemplo Lausame, que solicitou, non cumplía todos os requisitos e negaron iso. Entón, eu cando cheguei nese curso, 80-81, deronme ese curso de cuarto, e xa che digo, o sea, ainda non pasaron 15 días e xa estaba a primeira denuncia posta. E a primeira denuncia, eu agora non me dou conta, é dicir, desde logo os que dirixiron toda a situación foi especificamente o secretario do Concello e despois entraron en contacto coa APA e a APA, non todos, pero polo menos algúns, apoiaron o que decía o secretario. E entón, claro, digo eu, despois desto fixeron a asamblea de pais, segueu o expediente para adiante, nos chamaron a Patiño e máis a min a Pontevedra a facer unha declaración. Eu me parece que teño na carta das preguntas que me fixo o inspector, chamáronos a cada un individualmente, e como a administración non se quería comprometer, sempre fai así, a administración agora tamén lles dixo eso, a Fatiga, que eles que non iban a tomar ninguna medida disciplinaria, pero claro, si te poñen a lei, a medida disciplinaria xa se xirán os pais, non? Que o asunto, desde daquela tamén a administración, como quen que non iba con ela, que ademais había un inspector que era do Partido Galeguista, un inspector que levaba o meu expediente. E entón, que fixeron os pais? Pois se botou o Estatuto de Autonomía, xa lle decía eu, o 20 de decembro, que debía de ser o día que collíamos as vacacións, e cando chegamos en xaneiro, retiraron os nenos da miña clase. Non todos, pero case. E montaron unha clase paralela privada, chamaron a unha rapaza para que dera a clase. E pretendían utilizar o material do colexio e pretendían ir tamén ao comedor. E entón, casi se enfrentaron co director. Bueno, físicamente, casi se enfrentaron, e o director dixo que non era legal, chamou a Coruña para decir que querían facer eso, e desde a Coruña a administración esa ilegalidade non importaba, estaban disposta a permitida. Pero aí, sin embargo, os meus compañeiros de Rois actuaron de forma moi correcta. Dixeron que non, que eso era unha ilegalidade, que os nenos iban a unha escola privada, non podían utilizar ao mesmo tempo servicios públicos. Isto só durou unha semana, porque o luns
O sea, as clases deberon de empezar a ter ano o luns. E eu non sei se o primeiro ou o segundo día, pero despois os nenos empezaron a volver á escola, porque eu creo que os pais dos nenos tamén lles decían cousas que non eran certas, debían dicir que eu non estaba na escola, non sabe? Porque o mellor, se me viñeron 2 un día, eu tería o mellor 20 nenos na escola. Pois un día viñeron 2, outro día xa viñan 5, outro día, pero todos os días desa semana se foron reincorporando os rapaces. Pois se foron reincorporando os rapaces, pero a pesar de que se foron reincorporando os rapaces, eu o ventres recibí un papelito que estaba suspensa de funcións de emprego solo. Pero eu creo que se a administración non chega a decir eso, o mellor eses dous non, pero eu creo que o resto dos rapaces volven outra vez todos para a escola. Este foi suspensión de empleo e soldo durante 6 meses, que é o tempo que dura o expediente e é o tempo máximo que podes estar. Entón eu estuve desde xaneiro hasta xuño, pero como estábamos de vacacións, a resolución non veo hasta setembro. De tal maneira que eu en setembro me volvín outra vez a Rois, claro, tuve que se incorporar. E debeu de ser, non sei, ao mellor o 7 ou 8 de setembro que me chegou o papelito coa sanción definitiva, porque ao mentres tanto tiña unha sanción provisional, non? E a sanción definitiva foi calificada como falta grave e a resolución trasado con cambio de residencia. Non, eu estaba totalmente convencida porque eu ademais creía que a escola era moito máis importante no idioma do que creo agora. Entendes? Porque claro, eu daquela pensaba, a xente non fala galego porque é analfabeta, non sabe ler nin escribir. No momento en que todo o mundo sepa ler e escribir, pois xa se vai a cambiar absolutamente esta situación e vamos a falar todos galegos. Quero dicir que eu tampouco estaba sola. Claro, ainda que non houbera as organizacións tan fortes que había agora, tamén había ese espírito de solidariedade, digamos, que imperaba entre todos os que de alguna maneira queríamos un cambio social e todos estábamos todos a unha para defender e bueno, entonces toda esa xente de alguna maneira estaba en defensa da lingua e por seguinte estábamos apoiando a nós individualmente. Tamén aí hai outra cousa que o 31 houve unha folga non sino que foi seguida, bueno, eu creo que de forma bastante mayoritaria e tamén houve unha manifestación en Padrón para de aquelas moi grande, porque creo que había máis de 5.000 persoas nesa manifestación, polo tema de Diterrois especificamente, e polo experiencia de Diterrois.